No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Iso é unha pesadilla estes días xa non sabemos que vamos a facer, nin a que vamos a recurrir, nin moito menos. Así de contundente se mostraba o patrón maior José Antonio Pérez. Na última semana ata 7 barcos sufriron a visita dos cacos, algún ata en dúas ocasións. Esta semana foron 7 barcos, 7 barcos. O máis grave, por dicir algo máis grave, foi o Virgen Amada, que tanto lle foron roubar o miércoles, repuxo os cristales, repuxo todo por onde entraron a roubar, e o viernes, do viernes para o sábado, se lle foron a roubar outra vez. Volven a romper cristales e entraron para dentro, e bueno, sabemos como o problema que temos con este puerto, que cada día está peor, cada mes que pasa aquí fanse, está máis aberto ca do que estaba antes, máis descuberto, e non temos solución, aquí non, isto ou cambia ese sistema ou teremos que dormir aquí nos barcos. Eu aínda falei hai pouco ca policía, xa me dixo que estuveron de noite por aquí, tanto en coche, dun xeito máis de outro controlando, pero bueno, non van a estar toda a noite aquí, a verdad, esa verdade sexa dita. Isto teremos que buscarlle unha solución rápida e como sea, porque agora xa roubaron aparatos, roubaron televisións dos barcos, artes de pesca de traballar, combustible, bueno, un pouquiño de todo, non? Dende a confraría culpan a Portos de Galicia desta situación, como ente responsable da seguridade no Peirao. Nada, o Puertos nada, o Puertos non fai nada. Puertos é o que sempre che digo mismo, que esta cousa das fuerzas públicas que teñen que estar a vigilar e mirar, e nada. E pasan os meses, pasan os días, e seguimos ca mesma. E bueno, xa che digo, teremos que buscar os mariñeiros, dormir aquí nos barcos ou facer algo. Isto xa se vai e vai sendo, como che diría eu como digo os mariñeiros, transmíteme todos os días, isto xa é insostenible. Isto non sabemos como erradicalo. Isto aquí estamos ao lado das embarcacións, coches por todos os lados, e aquí, xa che digo a verdad, isto é un sin vivir non sabemos que facer. Ademais, aquí hai xente que sabemos que se dedica a iso, a roubar, que xente que están identificados, a ver, eso sabémoslo todo o mundo, vémolos aquí a diario, pero se nadie os pode botar fóra de aquí do puerto, non se pode erradicar. É certo que non todo é cousa deles. Hai bandas que están organizadas porque levan motores, xa che digo, para levar un motor novo dunha embarcación que estaba dentro de outra embarcación, e iso hai que estar ben organizado, que eses motores pesan moitos kilos, non? E sabemos que isto xa se nos vai das mans. Entran adentro dos barcos, levan a televisión, levan unha sonda, levan un plotter, cousas de moitos cartos, e pa a semana aos 2 días xa volven a entrar outra vez, e aquí non facemos nada. Unha vintena de embarcacións, principalmente de Cambados e Rianxo, participan na campaña da vieira que vén de poñer en marcha o Pósito Rianxeiro. Tras unha primeira denegación por estar fóra do prazo, a confraría obtivo finalmente autorización da Consellería do Mar para a extracción e comercialización do recurso, que ata o de agora explotaba en exclusiva o Pósito Cambadés. Trátase dunha campaña exprés que se iniciou o pasado mércores e que en principio rematará este venres, aínda que o Pósito Rianxeiro ten solicitado 2 días máis de actividade para a vindeira semana, debido ao retraso no comezo. Empezamos a semana pasada con 2 días, porque nos solicitaron a resolución foi o miércoles, no, o martes, e como o martes foi moi xusto, tuvemos que aplazar pa miércoles e jueves, porque os viernes a empresa non vistera, porque senón terían que visterar o sábado. E ahora sí, queda esta semana toda, e o que vamos a intentar facer estes días, que xa estábamos en contacto coa empresa, é solicitar os 2 días que perdemos, porque estaban solicitados tanto viernes como o primer martes, que nos deron a resolución tarde, solicitalos pa a semana que vén, pero vámolos solicitar miércoles e jueves, porque o martes, ao ser festivo, queremos empezar eses 2 días, que son os que nos quedarían. Cada xornada os profesionais poderán extraer un total de 1.200 kilos de vieira. Nos primeiros días o resultado foi moi positivo, con capturas que superaron a tonelada e un prezo medio próximo aos 6 euros. En principio os barcos están traendo o que é o cupo. E polo que falo con eles, din que aínda hai vieira, vamos intentar exprimir un pouco o que é o recurso este. Están indo a 24 kilos por persona, o precio xa está pactado, é o de 5,50. O desenvolvemento desta campaña foi posible grazas ao acordo acadado entre a Confraría Rianxeira e a empresa Mariscos Beiro, encargada da evisceración do bivalvo. Un acordo que o pósito rianxeiro confía en poder seguir mantendo para vindeiras campañas. A idea non é xa montarnos por nós, a idea sería xa levala en conxunto entre toda a ría, todo. Porque vemos que canto máis cupo haya, máis rentable facemos o oficio pa os mariñeiros. A idea desde un principio sempre foi esa, foi intentar facer rentable o que é un oficio para os mariñeiros. O que non pode ser que unha empresa solo estea, que os mariñeiros todos en sí estean pendientes dunha empresa se pode eviscerar, pode almacenar, non pode almacenar, é iso que non pode ser. Habendo máis empresas que están autorizadas, darlle salida á vieira de aquí, porque ao final estamos tirando pedras en riba nosa non dándolle este produto a este tipo de empresas, porque ao final o produto vai vir de fora e o que nos vai a copar o mercado á vieira de aquí. Okay. Bueno, quería preguntar tamén por outra. O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, abandona a presidencia de Rañeiros da Ría. A súa decisión veu propiciada ao parecer polas discrepancias no seo da xunta directiva da entidade e tamén a falla de unidade en boa parte dos pósitos arousáns respecto ao modelo de xestión dos bancos e das zonas de libre marisqueo. Aínda así, a pesar de deixar a presidencia da entidade, dixo que seguirá colaborando con ela, ao entender que é a mellor opción para unha xestión equilibrada e sostible dos recursos. A ver, razóns, sobre todo é que a maioría son cofradías todas de Arousa Sur, e non ten sentido ningún que estean na de Coruña cando máis son as de Arousa Sur as que hai. Como dixen, eu vou seguir apoiando o que é o plan, vemos que pode ser viable de cara a un futuro, vai levar tempo, vai ter seus problemas, como a todo, pero vemos que pa hora de gestionar documentación e todo eso, como a maioría das cofradías son as de abaixo, é lógico que estea o que é a sede máis o presidente na zona de abaixo. No, a ver, discrepancias non hai, o que si hai algunha discrepancia á hora de tomar algunhas decisións, pero é normal, eso pasa incluso nunha cofradía, sempre hai algún que di unha cousa, outro di outra, pero bueno, hasta ahora sempre se chegou a un consenso e penso que vai seguir así porque todos temos a mesma idea de intentar mellorar o que é a produción da Ría de Arousa e que os mariñeiros vayan ao mar a ganar un xornal como Dios manda. O relevo na dirección de Rañeiros da Ría será asumido a partir de agora polo patrón maior da illa, Juan José Rial. Tamén dos meses de setembro. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde se non? Eu chámolle maltratados aos maiores de Rianxo, maltratados, que andan con nós a patadas, fan o que queren de nós. Con resignación, os xubilados de Rianxo agardan o seu desafizamento do local, nos baixos da confraría. As previsións pasaban por que se executaría esta semana, despois da vista celebrada en Santiago, aínda que polo de agora non o saben con certeza. Citáronos o día 11 do 3 do 2019 ás 9:20 alí, meteron unha serie de gastos que nós non temos cartos para iso, tuvemos que levantar un acta notarial porque din que temos unha cafetería, tuvo que vir un notario, fotógrafo, quitou fotos aquí non existe nada, tuvemos que levalas, resulta que non fixeron nin puñetero caso, a señora Xueza foi o que dixo, isto é de abril de 2017, hai que ejecutar, esta semana fuera, hasta luego. Non deixou nin abrir a boca. Eso eu non lle chamo xusticia, chámolle dictadores. Van alá 2 anos dende que se iniciara este proceso, sen que polo de agora se lle dera unha alternativa. Marchar polo momento hasta que veñan botar, non marchamos. Porque además non temos por onde ir onde vamos. O señor alcalde non nos recolle. Nadie. Chamín a este da Xunta, a Ildefonso de la Campo Montenegro, nin puñetero caso. Desde que entrou el de director general dos maiores, a chamalo todos os días, nin puñetero caso. A súa postura segue a ser a mesma, néganse a abandonar o local que levan empregando dende sempre, polo que piden diálogo e unha negociación entre todas as partes implicadas que permita un acordo satisfactorio. Solución, eu díxeno sempre, nunha mesa destas cuadradas ou redondas, sentarse, Portos, cofradía e nós. E falar do tema, que eles dicían que lle botaban a culpa, que aquí é unha cafetería que te tiñen que pasar a cuota á cofradía, de eses famosos 9.000 euros. A cofradía dicía, se lle sacan esa cuota, que eles non teñen problema ningún en darnos o local de por vida. Entón, de quen é a culpa? É nosa. A alternativa que lle dá o Concello é instalarse nas dependencias do Liceo, un espazo acondicionado como centro social. Pero esta idea non satisfai aos maiores, que seguen a ver como a mellor opción o seu local de sempre. A empresa Jealsa Rianxeira vén de obter a certificación da organización internacional MSC para o atún rabil ou da aleta amarela. Esta especie de atún pescada a banco libre no océano Atlántico é capturada polos barcos da conserveira boirense Santiago 1 e Santiago 3, que a partir de agora poderán levar o selo azul da dita entidade, ao demostrarse a sostenibilidade da pescaría, unha vez superado con éxito o proceso de auditoría pesqueira realizada durante os últimos 18 meses. Esta avaluación, considerada a máis rigurosa do mundo, baséase en tres principios fundamentais: as poboacións saudables de peixes, a minimización do impacto sobre o medio ambiente mariño e un sistema eficaz de xestión pesqueira. A certificación levouse a cabo a través da firma independente Bureau Veritas. Este logro constata que a compañía asentada en Boiro é unha das empresas pioneiras en España e tamén no mundo, a nivel tanto de innovación como de preocupación pola sostenibilidade dos mares, de onde proceden os seus produtos. Chegamos ao remate do Informar desta semana cunha exposición que pode visitarse estes días no hall da entrada da Escola Náutica Pesqueira de Ribeira. A mostra, baixo o título As mulleres do mar tamén suman, recolle unha cronoloxía da incorporación da muller ás distintas actividades náuticas e unha escolma de profesionais femininas de gran relevancia no eido do mar. Entre elas figuran a oceanógrafa Ángeles Alvariño, a enxeñeira mariña Victoria Drummond ou a inventora do Kevlar, material moi empregado no sector marítimo, Stephanie Kwolek. Esta mostra, elaborada polo equipo de normalización lingüística do centro, estará aberta ao público durante todo este mes de marzo. Pretende ser unha homenaxe ás mulleres do mar, con motivo do Día Internacional da Muller. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.